Moi boas, benvidas un día máis, unha entrega máis a este podcast Canto Conto. Eu son MJ Pérez, como xa sabedes, e hoxe estou moi ben acompañada. Hoxe vou estar a conversa con Uxía, máis coñecida dun tempo para aquí como a Pedreira. Así que antes de deixala falar e deixarvos así a expectativa, vamos coa cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola, Uxía, que tal? Hola, que tal, linda? Pois moi agradecida por esta conversa, que neste caso estás agasallando ti a min. No, eu creo que é un ela. feedback común. Creo que é común, senón non vale. Jo, eu, de verdade, bueno, cando comecei con este podcast, o propósito era, pois, conversar con xente interesante que nin sempre é coñecida, sabes? No teu caso, eres coñecida, pero ao mesmo tempo Descoñecida. a vida é dura como a cañota da verdura, podemos afirmar. Sí, teño un punto Guadiana Guadalquivir. Sí. E, claro, é que precisamente algo que chama a atención de ti, non? Cando, polo menos eu, claro, non me gusta falar de xeracións, pero ao final falamos de xeracións, sin problema, non? sin problema. Eu cando falo ca xente da miña xeración, se dicimos Uxía Pedreira, como Uxía Pedreira, ti para nós eres unha institución, porque somos conscientes e ao mesmo tempo ignoramos moito do teu percorrido, da tua, o sea, que fixete tamén che digo unha cousa, fixeches tantas cousas que unha se pierde. Claro, bueno, a ver, eu dediqueime sempre á música. Non foi que tuvera rede por outro lado. Claro. Sempre andiven sen rede, un pouco no alambre, non? No alambre da música. Funambulista. E logo, pois, aínda que o mellor sone un pouco raro, son acuario. E son un acuario de libro. Entón, gústame moito a aventura, aventurarme, arriscarme, ver que pasa por aquel camiño. Incluso, se te subes á miña furgoneta, pois acabamos sempre en un camiño novo. Sí. Entón, pois aquí hai un rollo do animal que me gusta explorar, que me gusta facer cousas diferentes, tamén encontrar, descubrir peña que lle gusta a aventura e non vamos sempre. Eu non son das que vai moito polo mesmo carreiro. Non sei se iso cambiará, o mellor que aos 60 ou 70, pero até agora ainda non cambiou. E mira, claro, é o que me dis, ti disme a min, ata agora non cambiou, e mira que eu estou en modo de punto de inflexión de dicir, buf, veña, a broma xa chegou hasta aquí, se non dá, veña, va, ahora outra cosa, tal. E eu vexo que a miña tendencia é, levo como 4 anos cantando a mesma canción, como di o outro, non? O sea, xente que traballa comigo moi cercanamente, eu digo, cada vez que me vou desafogar dirán, é que xa me ven co mismo de hai 3 meses, sempre me está dicindo lo mismo e ao final sempre acaba tirando do carro, sabes? Entón eu creo que daqui a uns anos voume ver cando a ti dicindo, bueno, e de momento seguimos con la broma, sabes? Entón, que ten isto? Que crees que ten isto? Por que non mandamos todo un pouco así? A ver, eu outro día encontreime no Festival de Ortigueira o meu ex compañeiro de grupo, Pedro Pascual. Sí. E Pedro creo que estaba moi alucinado, pero de verdad que fixeches outro álbum. Non mo podo creer, digo, sí, pero por que? Falamos disto. Claro. E é que eu contáballe que eu síntome íntimamente como unha persoa artesana que está facendo os seus cestos ou que está construindo pois, unha receta nova, non? A ver que lle podo meter, se lle meto unhas flores de caléndula ou non sei que tal. Ou, eu estou aí, nun punto, nun taller artesanal coa canción. Ou con un proxecto. Sí. Ou coa canción
ou cun proxecto. E esa é o meu pensamento libre. Aí síntome libre, síntome potente. Logo, claro, pasar desta construción persoal na casa de un álbum, dunha canción, dun proxecto, a leválo a cabo, eso é xa todo un camiño. Sí. Eso xa é todo un camiño. Sí. Pero eu teño que reconocer que son feliz na creatividade máis plana, máis pura, máis efervescente. E entón teño cancións e cancións e cancións e cancións e a la cena de cancións e un mañá podría facer outro álbum. E dentro de 3 meses podría facer outro álbum se alguén seguira o meu ritmo. Claro, e se choveran os cartos. Exactamente, se houbera unha economía e un apoio tamén son a típica que enseguida imagina grandes espectáculos, aínda que non pode facelo. Claro. Eu outro día, non sei tamén a quen lle decía, eu co talento que vexo en Galiza, que son unha tola de aplaudir o talento, sabes? Eu cando vexo talento e na letra ou na música ou no movimento ou no instrumento ou tal, pois é moi fácil, outra vez como Acuario, de coser na miña cabeza, non? Eu cosería un macro espectáculo de galeguidade, pero destes que para un estadio de fútbol non 3 segundos ou 4. Claro. 2 horas de galeguidade a tope. E así funciona o meu cerebro. De unha cancionciña a algo máis... Pero é o meu cerebro. Claro. E non sempre podo conseguir pois materializar. Ás veces sí, ás veces non. É que tamén eu sinto unha cousa que é que claro, hai xente que é moi creativa, é moi talentosa, pero tamén teñen unha cabeza máis fría, por dicilo de alguna maneira, de pensar, pois vou como se di, ver moi ben ou analizar moi ben como e en que invirto o meu tempo para, o sea, pois para comer, para tal, entón din, isto non me dá, non vou perder ni medio segundo nesto. Eu que sei, este proxecto non funciona, veña. Por iso tamén temos moito esa cousa que aquí se dá moito tamén, é dicir, eu vexo que hai moito talento, tamén hai moito de proxectos de usar e tirar, porque así non se lle dá a cancha de... É dicir, si ves que non funciona o segundo, tal, por iso dai esa pregunta de, aínda outro álbum, pero claro, despois hai outra xente, que é como a ti, que eu identifícome tamén aí dentro desa clasificación, que é xente que non, é dicir, ainda que digas, por non vou dar máis concertos ou non tal, ti non creas por un propósito concreto de, é dicir, por un obxectivo concreto, ti creas por necesidade. Sí, hai unha necesidade desde pequena. E logo tamén me din conta co tempo ou de unhas vías, non? A ver, tamén no medio de todo isto digo que son unha amante estudosa, discípula da historia da música e concretamente da galega. Por eso pareceme que toda a música galega é extraordinaria, porque non me parece ninguna xeración, nin a miña dos 90 la panacea. Pareceme que todo está ben. Entón son moi flipada da conexión, da conectividade das cousas. Entón vou conectando. Mira, pois aquela historia era dos anos 70. Non, pois aquelo xa facía Ecléctica Órbita, que non sei que, vou conectando constantemente. Tamén, pois, bueno, e isto ven un pouco ao que decías, non? Hai cousas que non me preocupan. E me conformo tamén, facilmente. Claro. Sabes? Porque o meu pensamento é máis libre. Sí. Entón, claro, evidentemente que hai que vivir, pero eu non son do rego, eu non o podo evitar. Non son do rego, non o podo evitar. E moitas veces intento e non me sale. Xa. Intento e non me sale. Entón. Que eu por eso, hai atrás de unha entrevista que... Bueno, hai cousas que me fastidian ás veces, que é, claro, redes sociais sácase como un fragmento e normalmente é como o clickbait, non? O ese como se di, ese anzuelo, ahora non como se di en galego? O anzó. Que é pa que piques, sabes? E vexas a entrevista, non ves a entrevista, só ves ese cacho que, dependendo de como o vexas, podes interpretar cousas que non son, sabes? Pero eu sí que decía que,
chega un punto no que, tal e como está guai que analizar non o meu, que eu analice o meu proxecto de forma artística e ideal, tamén si fago unha análise moi fría, non, a nivel empresarial, como a quen di, sabes, porque ao final, é dicir, sí, é todo maravilloso, é todo moi bonito, a arte e todo isto, pero para estar en prol de ser contratada a nivel profesional, é dicir, pois para poder eu estar aí ao servizo de poder traballar de forma profesional, eu tamén teño que tomar unha serie de decisións vitais e non, e como se di, crear, non, como unha especie de marco profesional, sabes? E cando ás veces as cousas non funcionan, é como se ti tes unha tenda, abres unha tenda con todo o que implica abrir unha tenda, non, alugar un baixo, etcétera, etcétera, e non vendes nada. Non, ou non vendes casi nada. Claro, estamos nun momento que, claro, a vía comunicativa e de marketing e publicidade, pois é tamén moi perversa. Sí. Super perversa. Entón, claro, aquelo de que tú tocabas en un escenario e aí podía o que puidese pasar no público e o que o público puidese promover, xa non é como tan gratuito. Eu sinto que hai unha manipulación enorme da palabra, da linguaxe, pero isto ven xa desde fai moitos anos. Entón, a música como industria, que a mí non me gusta moito falar de industria, si son unha artesana, non me gusta falar moito de industria. A música como industria está nos mesmos canais que calquera outra cousa. Entón, se tú tes euros para meter en medios de comunicación, pois aí tes unha volta. Se tú tes euros para meter en marketing digital, tes outra volta. Se tú tes... É así. Claro. Todo o que invirtas, contacto máis contacto, colaboración máis colaboración, unha colaboración potente, lévate a outros mundos. Eso eu creo que está, pois eso, estudado en calquer industria, non? Do queixo, do que seña. Sí. E a música tamén. Entón, se queres entrar aí, as vías son claras e hai xente que entra, claro, normal. Sí, no, o que pasa, eu a sensación que teño é que como que sempre houve varios camiños, non? E nin sempre o camiño é o camiño, pois, eso, do mainstream, por chamalo de alguna maneira, non? Claro. Pois de chegar a masas, de ter millóns de seguidores, de ter millóns de escoitas, é dicir, non todo, isto é como se diste, un día vaime tocar a lotaría a min e outro día vaiche tocar a ti. Non, tocaralla a quen lle toque e son cousas, é dicir, porque ás veces sí que falo con compañeiros que din, a ver si dou coa tecla, eu, que tecla? Que ti estás a facer o que queres facer ou estás a tantear así ao aire como a que está cunha piñata co pau, a ver se lle dá, sabes, e é rollo a ver, que igual, si estás así algún día tal, tamén son aí un pouco quizás un pouco holística, porque creo que cada un tocalle os retos que lle toca. Sí. Sabes, como iso que falábamos das sinais antes. Cada un tocalle os retos que lle toca e vaite saber por qué. Claro. Entón, a min moitas veces tocoume desbrozar ideas, desbrozar en filosofía, en psicologías, en ser repudiada, escoitada, todo un pouco selvático todo o meu, non? Entón, pois, a cada un toca o que lle toca. Máis que, aparte de que entres en este tipo de vías de venta, non? Precisamente, a min gustaríame, para poñer un pouco de marco e de contexto, facer claro, pero un resumo moi, a ver como podemos resumir, moi resumido, porque é moi difícil de resumir o que é o teu percorrido. Porque sí que me gustaría poñer marco, porque estou segura que hai xente que te coñece de sobra, pero igual hai xente que, pois, doutra quinta ou así, que vamos a poñer un pouco de contexto, non? E sobre todo, que, ti fixeches un percorrido xa non só moi amplo, sino tamén moi diverso, non? Diverso, sí. En todos os sentidos, a nivel estilos, a nivel tal. Entón, un pouco, como mo transmitirías ti? Pois, bueno, eu non sei, agora se me ocurre decirche que desde aquel jai de Chouteira, que estaba no Xabarín Club,
E eu estaba estudiando na universidade, pois eu era unha chica que estudiaba psicología e iba a ensayar a Redondela, que era onde ensayaba aquel grupo Chouteira, que xa era un grupo punk dentro do mundo da música tradicional. Sí. Será punk, porque además dábamos cada titular que aquilo metía medo. E eu, como persona nena, unha nena, que viñas do norte de Lugo, asunto de estes de Cangas do Morrazo, de Redondela, pois eran máis pilas ben postas. Sí, moi ben postas, e agradezo muchísimo todos eses 3 discos de Chouteira, bolos, feiras da música. Pensa que esa entrada foi entrada tamén dun primeiro selo discográfico potente desde Madrid, do FOL, e de Nordesía como produtora. Entón aí houbo, digamos que sí, había viveiro, eran non? tiempos. Eran uns tempos, eses tempos eu de Chouteira pasei a Marful, que era algo un pouco máis, tocaba máis as miñas cancións persoais, con Pedro Pablo Pascual, con Marcos Teira. E Marful, a entrada de Marful entrou xa a idea do Conservatorio de Música Tradicional Folca de Lalín, que a mí me cambiou a vida totalmente. Incluso tanto que me cabrou que tuve un accidente de coche buenísimo en Silleda, que casi apalmo. O sea, a Lalín para min foi virar a tortilla totalmente. Entón, con Marful eu cheguei tamén a lugares tamén moi interesantes. Fomos a Cuba, anduvemos moitísimo Portugal, fomos a cerca a Franza, estuvemos na Sigal, o sea, fixemos moitas cousas interesantes con Marful. E en Marful, como estábamos en Lalín, propúsenlle a Guadi facer un disco que se chama Nordestinas, que logo fixemos con Ave Rábade para unir as cancións do norte de Cedeira e de Foz. Ese disco tamén tuvo moi boa acollida. Aquel Natal fora dos máis vendido en toda España. Ostra. Sí, como que era de Lalín houbo, a Lalín era un viveiro, pero conto o meu, pero se che conta Óscar o seu, se te conta Guadi o seu, o sea, era un viveiro boísimo, non? Porque estábamos con música e con alumnos todas as semanas, todos os sábados, e incluso con noite. Entón aí faise créase moitas ideas, moitas amistades. Pero mentras eu estaba en Chouteira, que me acabo de saltar, pois debía ser por estudiar na facultad, que todo ese rock independentista tocoume. Entón gravei con Xenreira, gravei con Nenos da Revolta, gravei con Galegos, gravei con Matraca. E non só gravei, sino fixen grandes amigos, e fixen cancións. Non só que me pasaban eles as cancións, sino pai, no? Pois mira, teño aquí estes acordes, podes facer algo? E lle entregaba unha canción. Sí, que guai. Entón teño con esa parte do rock por amistad, sabes, María? Por amistad. E por verse polas noites e andar polas noites. Pero estas conexións tamén é como que che vai avívache, non? É dicir, se ás veces estás ti pensando noutras cousas e ven un compañeiro e diche e lánzache un reto, faiche unha proposta, e rapidamente encendes aí a máquina creativa e saen cousas. E aí en Lalín, estando en Lalín, pois tamén houve a descarga ao vivo con Cuba, que xa forma parte do bipartito, e entón eu xa dirixen artísticamente un proxecto grande, e tuve que ir a Cuba 3 veces, eso foi moi eso foi pesado tamén, porque era grande, digamos que en cuanto a toma de decisións, non só musical, non? E aí xa estaba eu na central, e entón tamén en Brasil conocín a Fred Martins, e aí pois encontramos os dous autores que máis ou menos camiñábamos xuntos, e cando trouxen a vivir aquí fixemos un disco que anda tamén por aí. Con Marful, pois íbamos a dous discos. Ben, logo houve unha fenda importante. Con Marful íbamos a facer un salto a Estados Unidos, organizado por unha empresa de Francia. Tamén polo do festival, o director do festival de cines. Pero eu quedei embarazada. Isto é importante, porque tamén foi unha fenda importante. Sí. Entonces eu xa vin que non, que
saltar embarazada non lo veo, pero bueno, xa despois pasou que Lua pois, tuvo parálisis cerebral, entón botei o freno de todo, non? Claro. Parei a central, bueno, parei eu a dirección da central, parei o de Fred, parei o de Marful e fonme coa pequena a tope a ver de como era ter un animal, ser unha loba con este lobezno distinto e raro para saber como se vivía así, non? E iso pois enganchou que o meu ex compañeiro era compositor e no tempo que estuvemos xuntos pois fixemos pois un libro que foi unha petición, porque nos fomos a vivir ao norte, ao occidente asturiano. Entón, unha vez que me viron ali, me pediron que fixera un disco libro en galego asturiano para nenos e nenas e familias. Entón, Pierre e eu fixemos aí un libraco guapo para repartir nos coles, porque hai todo este tema da fala, o do galego asturiano, o do galego de Asturias, aí hai todo un temazo, conflicto a resolver. E dai, pois, bueno, como xa tiñamos o estudio en casa, pois fixen o segmento, non? Grazas, fixemos os dous tranquilamente o segmento cantábrico, que digamos que é o meu disco máis primeiro co meu nome. E logo, se volvemos para atrás, en toda esta viveiro de La Linga, houve tamén un momento moi lindo, porque había dous alumnos, Richard e David Salvado, que eran bastante bons, e fixemos, pois, no 2000, un vinilo e un CD de música trad electrónica. Sí, eu creo que o ano 2000-2001. Con Nacho Muñoz, que xa era produtor de Merces Peón, de Budiño, de Uxía, era un tipo que viña do jazz, da clásica, de todos, non? E estaba entrando na electrónica. Con Xurxo Piñeiro, ben coñecido por todos, Ramón Piñeiro e eu éramos os 4 que estábamos facendo esa produción, que yo teño moito cariño, que se podedes descargar gratuitamente, e é tamén, bueno, pois é unha aportación á música electrónica trad, pero bueno, do ano 2000. E nada, e agora pois cheguei a Basal. Isto é un resumo rápido, non sei se vale. Sí, pero é unha pasada, é que é unha pasada, é que agora estaba te escoitando así todo o resumo, rollo, é que é como unha viaxe, sí. E sobre todo é que, claro, para min é unha pasada precisamente, aquí algunhas notas que fixen, así, tal, que, por exemplo, aquí teño unha nota que pon artista, unha flecha que leva esta palabra circunstancia, non? Todos os artistas temos unha circunstancia, ás veces a circunstancia é vento a favor e outras, non vou dicir que sexa vento en contra, pero sí que, pois, de alguna maneira, nin sempre a vida, non? É dicir, ás veces teño a sensación, é unha das razóns polas que fixen este podcast, era porque eu notaba moito que cando falaba co público, que o que me decían é que estás a tope, todo, buah, que ben che vai, é todo, sabes, porque a sensación que dá da xente que traballamos encima dun escenario é que, buah, que é todo maravilloso, porque recibes aplausos, estás cantando ou facendo o que sexa, que se supón que é o que máis che gusta, e sí, é o que máis nos gusta, pero sinto que por parte a nivel social hai un descoñecemento moi grande de que sí, hai esa parte máxica, pero tamén hai unha parte de profesión como tal. Entón, como a todas as profesións, pois hai cousas cor de rosa e outras cousas que non son tan cor de rosa. Ao final estamos aí facendo algo, pero temos tamén unha circunstancia, etcétera, etcétera. E, por exemplo, a min, algo que me pesa é que cando eu estou mal, non é o mismo se eu teño que ir, pois, imagina, editar fotos, que é algo que fago, non? Pois non é o mismo, se eu teño que estar diante dun ordenador editando fotos, obviamente vou estar mellor se estou contenta que se estou triste, pero se eu me teño que subir a un escenario, que difícil, non? Se estás mal, subir aí, defender eso
e venga, e pa'lante, e el show debe continuar, non? Entón, temos circunstancias que nos rodean e nos condicionan o camiño. Claro, bueno, aquí me leva esta conversación túa, isto que propós me leva para moitos lugares. Entón, vou intentar coller solo unha flecha, porque senón... eu parto desde fai anos de que artistas podemos ser calquer persona. E de que todo mundo ten creatividade, talentos, dones. E hai algúns que decidimos subirnos a eso que se supón que é o escenario, pero o escenario xa está na vida. Sí. Tú me estás vendo a min e eu te estou vendo a ti. Xa temos un palco diante. Desde o momento que tes unha persona diante, sexa o teu jefe, sexan os teus alumnos, aí xa hai unha escena, aí xa tú te estás mostrando, comendo, cantando ou falando, ou o que sexa. Entón, eu tamén, en este novo disco, vai por aí porque coloco o público como artista, porque eu son público. Eu, cando estou no escenario, eu tamén son público. Vexos. Sí. E me gusta velos. Sí. E tamén teño os meus análisis. Claro. Igual que eles tenen os seus cando eu me... Pero que estou aí nesa nube, pero moi claramente, non baixo desa nube, de que me estades vendo, pero eu vos estou vendo. Eso por un lado. Logo, por outro, tamén me encantaría nivelar nivelar o escenario, facelo un pouco máis horizontal. Porque tamén teño que reconocer que eu non flipo co rollo artista. Non flipei nunca. Po mellor flipo máis con un colega que ten unha filosofía de la hostia e é pintor, ou é o carpinteiro dali ao lado da miña casa. Todo eso, isto é un pouco culpa de meu pai, ou afortunadamente fortuna de meu pai, este pensamento. Entón, gustaríame moitísimo nivelar os oficios. Bueno, se tuvera unha varita mágica, nivelaba os oficios, baixaba a Karol G do seu escenario, facía caer 50 veces, sabes? E poñería a todo o mundo no seu lugar, porque, bueno, que futbolistas cobren o que cobran, que raperos cobren o que cobran, e peña, e ese desnivel tan injusto, a mí hasta me doi. Entón, e co mundo galego, pois tamén igual. O sea, sabes, eu cando estou no escenario, bueno, porque son altos, pero tampouco me importaría tamén que os baixaran un pouco, sabes? Gustaríame facer máis ritos, celebracións que concertos propiamente ditos. Entón, por fin o conseguín, o outro día o 23 de xuño, que para min era un día umbral moi importante, en Coruña conseguín iso. Levaba detrás diso toda a vida. Creo que toda a vida levaba detrás de esa horizontalidade entre público e eu, non? E creo que se non o conseguín de todo, cheguei aí a un 70% de tal. E para eso, o artista ten que ter unha humildade la hostia maior que o público que o está mirando, non? E ver se é que isto é a túa función social ou non é. Porque, claro, é o que tú dixeches antes, María, hai xente que dice isto non me funciona económicamente, ou vou facer isto por moda para ver se me funciona económicamente, isto sei non facer, é dicir, que xente que se arrisque en todo na vida é difícil. Eu recordo, só un mes en Nova York, pero tamén foi un lugar moi especial, porque mentras estuve 7 anos retirada de estos palcos convencionales, tuve 7 anos de viaxes potentes polo mundo, con Lua e con Pierre. E estuve un mes en Nova York. E vin perfectamente que, bueno, poderemos cagarnos nos americanos e nas americanas, pero a capacidade de risco a teñen. Sí. Entón, ali, cando tes unha idea e vas a por unha idea e é extraña, pero dá igual, pois te apoyamos. E a bella Europa, pois queda en bella Europa moitísimas veces. Sí, é que aquí, ademais, ademais, como se xas un pelín idealista e como se di, e persoa que se ilusiona aínda sin ser, como se di,
kamikaze, non? Pero sempre o contrapunto primeiro que é e si, non? Entón basta que ti a nivel personal, por exemplo, eu xa hai cousas que van na personalidade, non? E a dicir, eu teño unha personalidade que, o sea, creo que ao longo destes anos, todo o que levo feito, pois creo que me tirei moitas veces en paracaídas e só me din conta cando xa tiña o paracaídas posto e estaba todo bien, sabes? O sea, só me din conta cando sigo viva aquí no aire, non? Pero ahora da verdade teño un vértigo que flipas e son como moi de que teño medo de, é que como as cousas saían mal, porque teño sinto tanta responsabilidade sempre, son moi responsable, non? Entón, esa sobredosis de noción da responsabilidade é o que me fai ter moito medo, non? Ás veces de arriscar, mentres estou arriscando, se cadra, sabes? Estou morta de medo, pero estou non facendo, estou dando pasos cara adiante. E aquí hai como moi o rollo social de hai que ir ao seguro, sácate unhas oposicións, non sei que, sabes, esas cousas, non? Sobre todo que eu noto moito agora, os da miña xeración está todo o mundo, se non sacaron xa unhas oposicións están en vistas deso, porque que esta é a seguridade, que este tal, eu digo, por que, sabes, o sea, que triste me parece, sabes, o sea, como está constituída esta sociedade que parece que temos que facer todos o mesmo camiño para ter, non, un mínimo de respirar tranquilos e a vida, é dicir, ti igual mañá tes as oposicións e cae un meteorito e morremos todos, quer dicir, estamos obsesionados, que é normal, o sea, é normal ter un pouco esa preocupación, pero... Eu, bueno, tamén das cousas que, aparte do que te acabo de comentar de que Basal vai por este tema de nivelar os cuidados e nivelar un pouco, pois eso, a nosa humildade, xa como público, como artista, como que seña, tamén vou polo lado de que todas as persoas estamos rotas por algo. Entón, hai uns canales de vulnerabilidade enorme, ¿no? E hai unhas contradicións que haberá que aceptalas. Mas a educación, é dicir, non somos os adultos que nos fixeron os nosos pais, porque somos, entón, esa Galiza medosa, esa Galiza famenta que sempre ten que comer, que sempre me parece que hai falta de cariño, non? A falta as ganas de comer e non creo que seña xa a fame que pasamos, claro, senón a falta de cariño e a falta de saber relacionarnos en corpo e alma con alguén, non? Entón, creo que bueno, que os nosos pais a cada un seña a xeración que seña. Nos educaron como puideron e as feridas da infancia pois as estamos limpando hasta a morte. E unha xente se dá conta de que hai que limpalas e hai que lambelas e hai que curalas e outra pois siguen coa sangue aí total. Non sei se me explico. Sí. No, pero é tal, eu noto que é como algo que ven, non? Que ven de atrás, pero tampouco sin como, non quero que sone a culpabilizar, non? Non, como que ven herdado, pero é como, isto é como se fora unha bola, non? Que ao final vai rodando ao longo dos anos e vamos recibindo, non? Claro, por eso claro. Isto de rodando os anos tamén me toca o que acabas de decir. Por eso en Basal eu intentei empezar por miña nai, coa que teño unha convivencia complexa desde pequena, e acababa Basal a miña filla. Digo, a ver se de alguma maneira artísticamente eu, desde un punto de vista creativo, podo limpar un árbolo genealóxico dañado, porque a min isto do árbolo genealóxico, no meu caso femenino, pareceme importante. Que pesos miña nai me meteu que non son meus, que son dela, e que pesos meteu miña abuela en miña nai, que agora tamén os teño que levar eu, e a miña tatarabuela,
que que cargas levabas que eu agora tamén as teño que levar. Entón, todo isto reflexionei. Quero dicir, non son só cancións, un goxo de cancións. O proxecto Basale, un proxecto de psicología, territorio, comunidade, corpo, casa e discapacidade. Porque é aí onde vexo que na arte podes ter respostas da túa propia vida, da túa propia vida. Incluso non sei se te pasa, pero eu falando con algún poeta, sobre todo, ou un músico, jolín, pois escribínme no 2005 unha frase e me está sucedendo no 2024. É como que a información chégate de unha maneira ás veces intuitiva, pero está falando de ti, de cousas que non sabes. Entón todo isto da arte para min é tan xugoso, tan tremendamente xugoso, que todo o tema mercantil, sinceramente, claro que é importante, pero é que o outro é moito máis poderoso para o camiño mercantil. É que precisamente eu cando expreso, é dicir, eu tamén che digo, eu non sei se é un defecto ou unha virtud, eu casi que o calificaría máis en defecto, porque socialmente ás veces parece que está mal visto que unha persona exprese o que sinte. Non, o sea, ser sinceros e dicir o que sentimos, parece que está mal visto, que é todo, o sea, parece que temos que decir o que se espera que temos que decir e non o que sentimos, non, e as cousas bonitas e tal. Eu cando me expreso en alto e digo cousas pois como que igual pois sí, que ás veces me plantexo pois cambiar de plano moitas cousas ou desaparecer do que é o circuito como tal, non? E a xente entende, ala, non vai facer cancións, tal, e eu que digo a xente, eu intento expresar isto, vamos a ver, non vou deixar de facer cancións, porque a razón de facer cancións é outra. O sea, decir, eu fago cancións, empecé a escribir, non sendo unha erudita da escrita, pero eu dime conta de que eu empecé a escribir da man da guitarra, é dicir, cantando, a escribir cantando, cousas que eu non era capaz de expresar así nunha conversa. Exactamente. É dicir, cada un é como é, e eu dime conta pois, de que pois, por circunstancias, por forma de ser, por moitos factores que de adulta e coa vida e coa aprendizaxe, igual tes unha análise máis madura e daste conta de pois, por qué de moitas cousas, pero no seu momento non sabes por qué, só sabes que estás como nesa xaula e sabes que eres unha persoa que eu sempre fun moi sensible, moi intensa, pero ao mesmo tempo moi todo pa dentro, moito medo de expresar o que sentía, incluso medo de ser sincera comigo mesma en miles de cousas. Sí, é que tal cual, é dicir, é que a arte é unha forma de canalizar. É que ese é o tema, e eu moitas veces dicía a xente que eu ás veces igual teño aí un come-come. Ás veces son cousas boas e outras son cousas malas. E no momento no que me sento diante dun papel e fago raca, collo unha guitarra, lle poño unha música a eso, e o gravo aquí na miña grabadora do meu móvil, e queda aí encerrado nunha canción, e pasan 3 días, e o volvo a escoitar, é como a que vomito ese sentir, e no momento no que estou vomitando, nin son eu consciente, non? É como a que saes de ti, non sabes moi ben que proceso tes, e despois, cando escoitas iso que gravaches, é como mirarte a un espello. Mirar ese sentir a un espello e analizas e canalizas moito mellor o que che está pasando. Teño que reconocer que igual que a arte pode ser unha salvación, pode ser unha axuda de canalización, como tú dices. Unha fuxida da realidade con todo o bon e o malo que eso leve. Sí. Tamén ten ese punto de niche de perigo. Sí. ¿No? Porque, claro, igual que existeu Hitler como líder a destrozar, non? Como con unha dosis alta de maldade, a maldade no escenario tamén existe. Sí. E hai xente superpoderosa con mensaxes moi perxudiciais para a salud no escenario. Entonces, aquí estamos ante el bien e el mal. Estou falando como ser humano, non estou falando, o sea, ni como me dá igual como tú te chames ou eu me chame, non? Ou se chame o artista X, senón que
desde tú donde fas as cousas. Tú fas as cousas Claro. desde donde? Desde un lugar manipulativo, nun lugar de control, porque dun lugar de autosanación, de Claro. un lugar de inocencia, Sí, sí. desta linda inocencia de me gusta cantar e canto, no? Sí. Entón, aí a cousa cambiache moito, Aí a cousa cambiache moito, porque eu hai artistas pois, que non podo velos porque por moito que toquen ou canten ben a súa mensaxe é tóxica para o meu pensamento. Eso tamén existe. Para min tamén, pero ademais a min algo que me doi a nivel personal meu, non como xa como artista doerame, non, pero a nivel personal a min doeme tamén ás veces ver que se collen certas mensaxes por meros fines comerciais e non malas, é dicir, agora, eu que sei, pois moitas cousas que costa moito traballo, moitas lutas, moito tal, pois, veña, vamos sacar lucro desto. A min fastidiame, porque ves cando... Eso é como as farmacéuticas. Vese cando se fai por lucro ou cando non, porque ti podes facer un día unha canción, é dicir, podes ter nun disco unha canción, pois vou apoiar isto, que sexa ou tal, cando xa recurrentemente, sempre que chega unha data clave, estás tirando de aí, dis ti, isto xa é como a sacar un villancico todas as, sabes, é tan lícito, pero entón, por que facemos as cousas? Non me, dicir, a min como público, estásme intentando vender corazón, pero a min como público non me estás convencendo. A min, personalmente. A min gustame moito poder, por exemplo, escoitar música con un neno. Sí. E claro, no caso da miña filla que acaba este disco de Basal, é pura, como se pode decir, pura esencia tenra e brutal, porque non entende as palabras, pero sí que capta a emoción da voz e como é transmitida e como a música armónicamente está construída. Entón, pois, foi unha guía importantísima para eu seguir facendo música, sigue sendo unha guía importante. Entón, cando ves a un neno e estás aí facendo algo ou vendo un concerto e de repente o neno, todo o mundo vibra, non? E un neno paz, alguén sensible, que é a quen a mí me interesa, non? Dice, por que está tan cabreada a señora que está cantando? E entonces eu miro o personal e digo, Dios, pois o personal non se dá conta de que está tan cabreada, pero tú sí. Ou por que é tan violenta? Por que son tan violentas esas pandereteiras? Como teño oído, non, un día. Por que son tan violentas? Digo, pois, ahora que o dices. Quero dicir, sempre hai alguén sensible, non? Que capta claro, que capta algo que claro, que nós temos sabes? tanta... E eu con eso me postro Claro. totalmente. Que... Porque tamén así me fan a min medrar. É que é verdad, porque nós estamos tan condicionados da sobredosis de información que temos na cabeza que a nosa análise, claro, é como a que xa fixámonos noutras cosas e tal, pero é verdad, eu sí que dicindo ti isto, é verdad que incluso penso eu, non, de cando me subo nun escenario, eu mesma, sí. Non, e digo, hasta que punto non eres consciente que obviamente se estás cantando unha canción que está transmitindo rabia así, por inercia vais a che poñer cara de raiva, non? Pero é verdad o que dis que, é dicir, eu recoñezo, eu ainda hai nada nun concierto desto de que ti emocionalmente estás dicindo que estou facendo aquí, non, é por inercia aos ollos, non, é dicir, ou hai algo que che di ei, conecta co mundo, ou estás en piloto automático, estás ida, e iso notase, iso captase, porque a xente veo e a xente recíbeo tamén. Sí, eu estou falando deste tipo de sensibilidades, porque eu con Marina Oural, a miña socia, temos a Oficina Galega de Outros Asuntos do Movimento e nos facemos algunha posta en escena para artistas. Entonces, pensa que facer posta en escena, pois, isto que falaba antes, claro. Esta manipulación e control que non soporto, ao final son eu a manipuladora e a controladora cando faço unha posta en escena. Sí. A contradición da vida, non? Entón, pois, faço unha posta en escena e pintas
pintas esas cancións, pintas o sentimento dese artista, axudas a que todo teña un sentido, tacata. Entón o público recibe esta masa de información creativa e se lo come todo con patatas. Pero logo aparece alguén sensible, macrosensible, que ve algo diferente en lo que tú dices. Sí. Moi ben, está todo moi ben, pero esta artista ten mal situados os pés en todas as cancións porque seguramente ten mala cadera. Entón, eu cando vexo isto, dígoche que para nada o vexo como unha crítica a mí mesma, nin a naide, sino como un momento de construción. Sí. Sabes, se alguén me dice, pois, por exemplo, eu tuve acórdome que tuve un concerto no segmento que, non me puxen a chorar todo o puto concerto porque me aguantei, pero tiña o corazón con unha tristeza tan enorme. E o concerto ben, porque as cancións, o ritmo, sabes, as letras e tal. Pero houve alguén, que bonito concerto, e que pena que estuveras tan triste. Pois sí. A min cando me ven a alguén cunha dosis de verdad, digo, amén, me postro, reverencia, me axeonxo. Porque do resto, que voz tan bonita tienes. E que canción, que voz, e que bien nos lo hemos pasado. Agradezo, claro, evidentemente, agradezo, pero para eu construirme... Claro, é necesario e ás veces puntos de vista que nós estamos tan nas nosas tres cousas de sempre, non? Que pensamos a nivel, pois, que si musical, si son, si non sei que, e o público vai e soltache algo que é algo que non ten que ver ou que vai cara a outro lado completamente. Entón, iso é tamén moi necesario, porque é o xeito de facernos entrar en consciencia en que... Non, é dicir, eu ás veces noto o público, nós obsesionados con mira, é que isto aquí a guitarra non sei que, e a xente é rollo de que me estás contando, non me enterei de nada, enteraches de ti, sabes? Son esas o público mira outras cousas, pero precisamente gustaríame afondar un pouquiño en Basal, non, neste disco, comezando xa polo seu nome, polo seu título, non, gustaríame un pouco que a ver, a xente que o escoitou no, e quen non o escoitou, eu sempre recomendo en xeral en todos os discos que a primeira escoita sexa sin o modo aleatorio activado, vale? Por favor. Ademais, dura en total media horiña, máis ou menos, se o escoitas todo de seguido. Sí, creo que 30 minutos, sí. E é unha viaxe. Normalmente, haberá de todo nesta vida, pero normalmente artistas como a ti, como a min, a orde na que colocamos os temas nun disco non é ao azar completamente. Entón, unha primeira escoita, sexa o disco que sexa, eu sempre a fago seguida, todo seguido, e sin o modo aleatorio. Por eso ás veces prefiro esperar un pouquiño e decir, ai que ben, que teño, eu que sei, esta viaxe no coche, podo ir escoitando todo o disco para vivir a viaxe. E despois xa... Bueno, tamén deches con a clave, porque para min está pensada ou ben en condución. Pero é cando... Porque son momentos nos que escoito moito. Ou ben nun salón, no sofá, ou non sei que. E tamén na clave está pensada de a primeira non podía ser a última, a primeira canción, ni a última podría estar no medio. Sí. Pois eu gustaríame un pouco que me comentases sobre o disco, porque é unha viaxe en todos os sentidos, o sea, unha viaxe, o sea, hai moito que desfiar, pero ademais vemos diversidade de estilos, xogas moito, non sei, bueno, tamén gustaríame, porque isto falámoslo fora de micros, pero gustaríame que comentases aquí se queres, que aí hai... xa dixetes algo antes, pero gustaríame tamén que falaras algo das outras voces que hai aquí neste disco. Sí, eu quería facer como un álbum que por un lado estuvera claramente bendecido por Lua, por a miña filla, que lle gustan músicas diferentes, e eu xa considero que a día de hoxe, coa panxea que temos a nivel comunicativo no planeta, falar de xénero
en xeral, pois... Sí, xa. Pois pareceme xa complexo, aínda que evidentemente o tango sigue sendo tango, a muñeira sigue sendo a muñeira, a ver se me fago entender. Entón, pois, por lo menos ir a paus que a min que toco e que me gustan e que cando me viña a inspiración, pois, sin importarme, Tres Pimentos, aquí fai falta un detalle de música manús e aquí fai falta un detalle de unhas ramas de loureiro que había ali en Abrigueiro, ali fora da palleira onde se grava, non? Dame igual, calquer sonido me vale. Sí. Calquer letra non, pero calquer sonido me vale. Entón, pois eso que decía antes, era importante que empezara a miña nai, logo encontrei a dúas voces da Mariña que me parecían interesantes, a de Felipe, que é un tipo que ten unha voz moi completa, Felipe Sánchez, que é o director da Escola de Música de Foz. E logo un activista, que encontrei un activista aí do mundo rock de Vila, Cherry Welling, que ten, non sei, leva facendo non sei cantos grupos de rock na Mariña e entón gustoume moito como arranxa e as ideas que ten, e tamén lle propuxen que por favor que fixera un cover de unha canción miña e que se a podíamos gravar. Logo tamén está Guadi porque, bueno, pues é unha das amistades máis potentes do mundo da música, non a que temos, a nosa e tal. Ese fai moitos anos, non sei, eu podría ter 18 e eu 20, 18, 19, 20, 21. E que máis hai? Bueno, e tamén está a voz de Marina Ural, que distorsionamos aí con poema dela. E logo, bueno, hai moitos máis músicos. Está José o Cubano, está... Bueno, moitos máis músicos que podes ver aí no... Es que o listado é enorme, porque eu comecei a facer o álbum tendo as cancións sin ter os músicos e fun tamén chamando a músicos, claro, dependendo do que me iba surxindo. Pois faime falta que un violín, Quim Fareña, sí, meto cheo. Faime falta... Sabes, fun facendo iso. Non sei se te contestei a pregunta. Sí, pero contestaches má pregunta como compañeira música. Gustaríame un pouco que... Porque ao final é unha viaxe, o sea, sí, a nivel musical, pero a nivel conceptual, porque, por exemplo, ti... o concepto basal, non é que estás todo o tempo dicindo todo é basal, non, todo é basal, sí, isto é basal, sí. E como é iso? Claro, basal é para min o que eu considero básico, primario, esencial, importante, necesario, urxente. É dicir, realmente fixe unha metáfora entre o que é o sistema basal, que é esa mínima cantidad de enerxía que necesita unha célula para sobrevivir, sexa en ayuno. E é un sistema que constantemente a miña filla estamos currando coa miña filla, non? É como ese equilibrio dos órganos. Sí. Entón, é unha carreira de saúde. Entón, que todas as cancións levan un mensaxe de saúde. Todas as cancións levan mensaxes de saúde. Saúde individual ou saúde colectiva. Todas. Desde inicio, principio, pois. A primeira, a de soltar, é soltar. Sí. O sea, solta todos os pesos, solta todas as raivas, solta todo o que teñas dentro. Date a ti mismo, onde non hai nada, é que non doi, non fai falta que entres, pero donde doi hai información. Seguinte, mar vertical, igual, en todas hai unha mensaxe psicolóxica hacia a favor da saúde individual ou da saúde en grupo. E iso é un pouco pois, a línea conceptual, non? De que xa o sistema basal é algo que se ten que traballar incluso e sobre todo cando tes unha lesión como ten Lúa, pero bueno, é fundamental para todos. E é un disco donde as capacidades e as discapacidades están no mesmo plano e agora
E por que non decilo? A min, desde fai 11 anos, é a miña bandeira a discapacidade. Non é a miña bandeira o feminismo, non é a miña bandeira galega, non é a miña bandeira ningunha outra. É a discapacidade humana. Creo que se nos metéramos aí, la justicia empezaba a florecer. Sí, sí. Sí, é que ás veces, non sei, ás veces dá unha sensación de que perdemos un pouco o foco, sabes, en xeral da vida, sabes? E iso fai que magnifiquemos igual algunhas cousas e deixemos, pero super de lado outras fundamentais. O sea, o que estou dicindo son así, é super evidente, pero non é tan evidente. Se fora tan evidente, non faría falta falar. Pero a evidencia tamén está cargada de significado, así que... Jova, pois... Sería isto, mas non sei se así queda máis claro. Sí, pois eu é o que digo. Eu, de verdade, gustaríame que a xente que está escoitando este podcast, que estou segura de que habrá xente que ven aquí e que xa escoitou o teu disco. E habrá xente que veña por aquí de paseo e ainda non o escoitara. De verdade, escoitádeo e facedeme caso a min. A primeira escoita seguidiña toda sin o modo aleatorio posto. Mirade non telo posto porque ás veces eu teño posto sempre. A min gustame escoitar así as cousas aleatorias, pero a primeira escoita non. Porque que é unha viaxe, a xente pártese a cabeza de poñer unha canción detrás da outra e non é ao azar, sí. Sabes? Tamén te teño que decir que en breve, non sei cando, vai salir outra nova forma de escoitalo en Bandcamp e vai ser seguida. Que guai! 34 minutos. Sí. Porque realmente eu fíxeno así. Con 34 minutos seguidos, sí. Cos sonidos, con sons da casa. Claro. Dentro había sons da casa que enlazaba todas as cancións. Pero bueno, cando se sacou o disco, pois non vían, era mellor velo por singles. Ves, tema comercial. Pero a miña locura estaba nos 34 minutos. Sí. E eso se vai a escoitar, pois, non sei, se é dentro de 2 meses, 3, tal. E aí hai 2 singles máis, que son 2 cancións máis que estaban no medio, que Mar Vertical, a versión original, sí. Porque isto era unha versión alternativa cover, e é a primeira vez que me atrevo, respiro, a tocar coa guitarra e a cantar eu sola, que como comecei a miña vida creativa, sí. Con guitarra e voz, e nunca gravara, porque nunca me considerei que buena. Pero bueno, dime uns cariños e digo, mira, esta é a miña forma de tocar a guitarra, sí ou sí, ben, bendita, está. Logo hai outro tema que a min gusta particularmente, que é unha improvisación, tal cual. Unha improvisación que lle facemos moitísimo a Lúa desde que era pequena, improvisacións vocais, con Chefa Alonso, que é unha das grandes improvisadoras que temos en Galiza e que anduvo xa todo o mundo, unha señora encantadora, mai de todo o que é esta rollo da improvisación libre. Entón, son os 2 singles que quedaron soltos, pero que se poderá escoitar, pois eso, nun churro máis. Sí, pois que guai, que guai. Sí. Jova, pois, sí. Bueno, e só unha cousa que comezaches, foi a fixeches algo antes do Colón, non? Antes do Colón fixen, pois, como unha celebración na miña comunidade, que me parece o máis tamén, eu creo que o artista, se está incluído na comunidade, aí ten que ver que pasa, non? Se os teus veciños non lles interesa, pois vaya, pois... Non sei, sí, mala sorte, xa, pero que me parece tamén, bueno, pois eu vivo nunha utopía, que lle vou facer? Pois vivo nunha utopía. Se puidéramos os músicos galegos tocar de unha maneira tranquila e unha maneira respetuosa e tal, na túa zona, non? Pois a min sería o normal, non? Xa sei que eso está dedicado, ese espazo está dedicado solamente ás orquestas que son as privilexiadas en todo isto, as apoiadas pola TVG e toda esa historia, pero aquí en Arzúa verá xente de jazz, verá xente de rock, verá xente de cantautora como a ti, que posiblemente non teñan opción
a ser escoitados con respeto pola súa comunidade. Entón, eu teño unha pequena comunidade que non é grande, quixen, digo, pois mira, vou traervos esta bandexa. Sí. Fixemos unha premier con amizades e veciños, Bueno, con veciños non, con amizades da contorna. Sí, da contorna. Bueno, fixeches esa premier. Despois o primeiro concerto no Colón. E hasta aí. Hasta aí, E unha das datas que tes por diante é tamén nos Cantos a Maré. No, que ahora é Maré, Festival Maré. Sí, a data que teño así máis próxima agora é Cidade da Cultura 18. De agosto, que non sei... Agora. Bueno, que, xente, estou de lo escoitar a final de xullo, pero non pasa nada, Bueno, pois se non fostes na Cidade da Cultura, os lo perdisteis. Entonces, logo da Cidade da Cultura está o Festival Ourol, que lle teño moitas ganas. Sí. Porque aí en Bravos ten moi boa pinta. Logo está, como se chama isto? As bodegas Martín Kodax. É verdad, que eu mira as datas e dixo, mira que datas tan xeitosas. O día 8 as bodegas Martín Kodax é en agosto. Sí. Aí hai algo en agosto que ainda non sei exactamente. E logo está o Festival Mare en setembro, sí. Que guai. Pois cando che vin aí dixen eu, alégrome moitísimo, porque ademais hai cousas que descoñezo, obviamente é guai tamén destas cousas, para coñecer cousas novas, pero hai artistas que coñezo como Ana Lúa Caiano desde Portugal, que digo eu, que guai. A mí estas cousas son as que me molan moito. Sí, a Mare ten este ano, creo que ten unha programación moi guapa. Así que a ver si a xenda non se me descoa giringa, e espero pasarme por ali. E nada, chegamos ao fin. Eu quedaría contigo falando 7 horas máis, sin descansos, pero chegando así a este final, non sei se hai algo que queiras comentar, se hai algo máis que queiras. Este é o momento. Este momento, cala para sempre. El minuto de oro. No, bueno, solo darte as grazas por poder falar así tan abertamente un pouco de todo en este lugar tan lindo e tan especial, que ben feitiño este sitio no que estamos, é un sitio ben feitiño. Os locais de ensaio do Concello de Arzúa, sí, patrocinan este. Sí, un sitio precioso, ben feitiño, e eu son moi fan de isto que nos está pasando, que podamos falar abertamente entre xente do oficio, ou mesmo entre o público. Sempre me resulta que falta máis isto, non? Que falta isto moito máis habitualmente, porque eu recordo a ir unha vez a un instituto a presentar o segmento cantábrico, por certo, e das preguntas que me fixeron, que me chamou a atención, foron un rapaz díxome si isto daba diñeiro. Bueno, non sei nin o que contestei, non me acordo. Pero logo ali preguntoume algunha poeta e algunha compositora, había na aula unha poeta e unha compositora. Dixeronme si algo así como, pensas que nós tamén poderemos chegar? E digo, claro que sí. Si te metes no teu centro creativo, no teu útero creativo, ou chamalle como queiras, e non sales dai, vas a chegar a donde queiras, e a donde esté predestinado tamén que chegues, non? Entón, que unhas nenas compositoras porque claro, os seus pais decíanlle, pois, pero que dices? Claro. Entón, eu recordo aquel ano, tiña 50 anos, non tiña 53, digo, levo desde os 24 aos 50 facendo isto. E é posible, e sin rede familiar, sin rede familiar, sin rede familiar e con unha nena con discapacidade. É posible. É que precisamente eu, é dicir, sonche moi sincera, eu moitas veces veñome super abaixo, e cando atopo pois certos obstáculos, digo, pa que me meto nesto, tío? Pa que me meto nesto? E despois, inmediatamente, penso en xente como a ti, e digo eu, de que concho
sabes, te estás lamentando, sabes, de non sabes, María, o que é realmente, sabes, A ver, un salto de obstáculos. A ver, un sabes, o sea pouco aquilo que falábamos naquela gala de músicos ao vivo este ano, non, María? É dicir, claro, é tamén responsabilidade de oficio ter rede, porque como o meu caso ou calquer outro caso, perdes a man e eres violinista, tes un problema de saúde potente para non tocar a guitarra porque a túa columna vertebral non sei que. É dicir, todo eso non se fala porque non son nin premios, nin son likes, pero esa é a vida. Claro, é que esa é é o que a digo. puta vida. Esa é a puta vida. Entendes? Entón, tamén eu, no meu caso, como son unha tola do útero creativo, tamén sei que estar disposta a perdelo todo é canción. Entón, por eso falo desta maneira. Sí, pero tamén falo moitas veces cos meus músicos, que é que para min o problema que ten este mundo é que crúzase como que é esa noción de diversión ca noción de oficio como tal, que ao final é un traballo máis. Entón, como un traballo máis, tes que cuidar esas cousas que ten que ver con ti como traballadora, non só a parte divertida de me vale cualquier cosa, me vale cualquier condición, me vale para arriba, me vale para abajo. Despois, cando ves que necesitas esa correspondencia, non, de que ten calqueira traballador, si traballa nunha fábrica e ten unha caída ou ten o que sei, calqueira cousa, na música moitas veces veste e agora que? Pois agora... Sí, pois eso... Entón, todos son risas... Eso hai que construílo, e ata tamén que deixan de educacionalmente hai que construílo. Os nenos hai que tamén habería, non? O sea, ese hai que saber é un pouco circunstancial, mas hai un traballo de educación moito grande por facer, e eso se fai área a área, individuo a individuo e en asociacións e en cooperativismos, non? Creo, bueno. Sí, dende logo. Pois nada, en gran parte a razón de facer un podcast como este é tamén nestas conversas, xente que igual pois non descoñece un pouco pois que hai detrás, non, do que facemos, pois que da nosa man, non, da túa boca, pois sepan tamén esta testemunha, non, esta outra parte. Ti agora vas facer outro tipo de entrevistas, non che van a estar preguntando. Estas non vos preguntan. Bueno, que tal a seguridade social, sabes? Estas cousas, sabes? No, será un pouco de, que tal, álbum bonito, la portada maravillosa, sabes? Que sí, que está ben tamén, o sea, quero dicir... Pero é isto, pois eu super agradecida, ademais que sepades que o Xía veu super a propósito dende Foz ata Arzúa, terra do queixo. Encantada. Eu estouche super agradecida e tamén que sepades, comparto aquí con vos que ostra, a ver, eu con o Xía tiña cadrado así un par de veces, pero pouquiño tempo... Nalgúnha mesa destas de non? Eu xa nin me acordo. Sí, eu sí, nalgúnha mesa de estas mesas coloquios sobre a muller... Que antes estaban de moda, agora xa non están. Pois non sei, non teño idea. Non teño ni idea. Antes había moitas, agora xa non hai ningún. Co que me gusta a mí falar. Que pena. Non sei. Pois, sí, no pasado cadramos algunha vez, pero un pouco visto e non visto. E volvernos a topar agora, e ademais que, aínda que non cantando xuntas directamente, cantando, bueno, sí que cantamos unha canción xuntas. Xa o podo poñer no currículum, que isto sube caché, non é calqueira cousa. Unha canción con Xurxo ali. Que non é calqueira cousa. O Xurxo Souto, que é o liante que nos lía. O liante que nos lía, sí. Poder coincidir novamente, que sendo unha persoa que eu vexo así, pues, como unha institución, sabes, con todo o que levas detrás. Eu non me vexo, non que o Xía non está ali nun altar, sino que está na base, non? Sí, totalmente. E fala contigo 100% aberta directamente, non te andas tampouco con esos remilgos de secretismos. De altar nada. Como si fueses de la CIA e non te puedo ser sincera en mis opiniones ni nada, o sea, unha persoa completamente tal. Eu agradezo moito, e como artista máis,
porque algo que polo menos a mí me fai moito ben é precisamente falar cas compañeiras e ver que ao final compartimos trincheira, non estamos tan lonxe uns dos outros, estamos aí loitando por facer o que nos gusta, así que nada, eu moi agradecida e despídome. Eu o sacho solo o utilizo para plantar. Pois aí o deixamos. Nada, vémonos na próxima entrega. Moitísimas grazas, ata a próxima. Chao, chao. Chao, chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.